Lista galego por iniciativa da señora Paz Franco. Ten a palabra a señora Paz para formular a súa interpelación. Grazas, señora presidenta. Bos días novamente, señoras e señores deputados. Señora conselleira do Medio Rural, esta interpelación que hoxe traemos a este pleno en nome do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego ten moito que ver co modelo forestal que queremos ou que preconizamos para o noso país. Podemos escoller, tendo en conta que Galiza ten prácticamente 2/3 partes do seu territorio, case 2 millóns de hectáreas conformadas por terreos de natureza forestal, temos que partir de que ese é un gran potencial para o noso país e daquela temos que escoller que tipo de modelo forestal queremos para o futuro de Galiza. Si queremos un modelo forestal que se siga sustentando como veu sendo até agora prácticamente sobre a premisa do desorde, do caos e da non ordenación, un modelo forestal que con independencia de especies, non estou falando de especies, senón de calidade dos produtos resultantes dese modelo forestal, sigamos nun modelo que só produce madeira de baixa calidade ou en xeral de baixa calidade con poucas aptitudes para constituir a partir deso unha industria de transformación da madeira, ou se pola contra optamos por un modelo baseado na ordenación preventiva, no aproveitamento multifuncional no monte e na orientación cara a unha produción de calidade dos nosos montes. Mire, fai un par de meses o seu colega de goberno, o señor conselleiro de Industria, desde esta mesma tribuna nunha interpelación, digamos que abogou por manter o actual modelo do que el dixo literalmente que producíamos unha gran cantidade de coníferas de escasísimo valor e escasísima calidade e que, polo tanto, era perfectamente aptas para desenvolver o que el ven defendendo como o sector da biomasa. Nós, desde logo, xa lle digo que non compartimos en absoluto ese modelo forestal. Pero témome que, á vista das noticias que teñen aparecido nos últimos días, pois que tampouco o conxunto do sector parece compartir esa aposta por ese modelo forestal que se traduce da Lei de Montes e das políticas que vostedes implementan dentro dese ámbito. Hai que recordar que fai un mes aproximadamente gran parte do sector forestal se dirixiu a vostede para facer o que poderíamos chamar unha emenda á totalidade á política forestal impulsada polo seu secretario xeral de Montes, que ao sector no seu conxunto, e aí neses firmantes había desde comunidades de montes hasta serradeiros, hasta produtores forestais, cuestionan por ser un modelo no que se destinan cada vez menos recursos aos investimentos para esa mudanza do modelo forestal, mesmo denuncian que se van a utilizar os fondos FEADER para seguir financiando as cuadrillas municipais de extinción de incendios en lugar de facer unha aposta polo desenvolvemento forestal, ademais de falar ou de unha mala xestión por parte da Secretaría Xeral de Montes. Nós cremos que si en Galiza realmente temos intención de poñer en marcha unha política forestal que se basee na produción de madeira de calidade, se basee na posta en valor desde o punto de vista multifuncional dos nosos montes, orientado cara a creación de emprego e riqueza no medio rural, temos un elemento de partida imprescindible que por parte da Administración non se lle debería dar as costas e que se debería contar con el. Estou a falar dos montes veciñais en Mancomún, tendo en conta que un dos principais problemas que temos no noso territorio forestal, nos montes particulares,
de propiedade privada e a gran fraccionamento das propiedades, a escasa dimensión que fai difícil unha xestión que sea economicamente rendível. Desde logo temos os montes veciñais en Mancomún que poderíamos definir como os grandes latifundios do monte galego, dos que ocupan prácticamente 700.000 hectáreas de territorio forestal no noso país. Máis dun tercio dos montes están ocupados por montes veciñais en Mancomún, montes que ademais teñen unha función social, xa que teñen unha vocación claramente de conservar os seus montes, de poñelos en valor e de reinvertir aqueles ingresos que proceden desa xestión en accións comunitarias e tamén porque ademais así o impón a propia Lei de Montes no propio monte e que, como decía con anterioridade, son os auténticos latifundios das nosas terras forestais que unha media do 42,7% dos montes veciñais en Mancomún teñen entre 100 e 500 hectáreas, que xa son unidades desde o punto de vista productivo máis que considerables, pero que hai un 49,1% dos montes veciñais en Mancomún que teñen máis de 500 hectáreas. E, polo tanto, insisto, un goberno que quixera de verdade darlle unha volta a este modelo forestal que temos, ir cara a un modelo no que non teñamos que gastar todos os anos máis de 100 millóns de euros en apagar incendios, sino que podamos sacar produtos dese monte que ademais beneficien á poboación, non só aforrando cartos en extinción de incendios, facendo unha política de ordenación que ademais inflúa na prevención de incendios, tería en conta as comunidades de montes. E pola contra, o que está facendo o Goberno da Xunta de Galiza, señora conselleira, se me permite que yo diga, é unha auténtica persecución ás comunidades de montes veciñais en Mancomún. Ademais, así é como se sinten os comuneiros, os propietarios comuneiros deste país. Síntense perseguidos. Eles que xa tuveron que padecer como no franquismo, lle roubaron as súas terras para entregarllas a distintas administracións, como consecuencia dese roubo tuveron que padecer durante moitos anos a tutela a través de convenios e de consorcios, ven como agora a Xunta de Galiza, a través dunha disposición absolutamente inxusta contida na Lei de Montes e na que nós xa nos manifestamos en contra naquel momento, lles obriga, no caso de que non paguen unhas supostas débedas que, como digo, naceron no franquismo cando se lle roubaron aos seus lexítimos propietarios a xestión das súas terras, obriga as comunidades de montes, no caso de que non paguen esas supostas débedas que teñen como consecuencia deses consorcios e convenios, a facer contratos, o que se chama contratos de xestión forestal pública, o que quere decir nin máis nin menos que entregarlle a xestión dos montes veciñais en Mancomún a empresas que operan no ámbito da xestión forestal, o que significa nin máis nin menos entregalas a negocio para que se beneficien uns poucos en lugar de que poidan seguir beneficiándose as persoas que viven no medio rural, as persoas que viven nas aldeas, as propietarias deses montes e, desde logo, provocando que os beneficios que se tiran desa explotación forestal nunca non sigan revertindo en accións comunitarias nesas parroquias. Mire, señora conselleira, na páxina web da súa consellería non hai datos actualizados a día de hoxe en relación ca cantidade de superficie forestal no noso país que está afectada por montes conveniados ou consorciados, pero se temos en conta os datos que figuraban na memoria económica do proxecto de Lei de Montes do ano 2008, que hai que decir que o proxecto de lei que vostedes presentaron no ano 2012 non tiña esa memoria económica, non daba ningún tipo de explicacións de canto supostamente tiña gastado a administración en realizar actuacións nos montes conveniados e consorciados, canta superficie había baixo esa figura, sobre todo canto se tiña ingresado como consecuencia da venta de madeira deses montes conveniados e consorciados, pero digo que os últimos datos oficiais dos que dispomos eran os que figuraban naquela memoria e a teor deso poderíamos decir que estamos falando, seguramente tendo en conta que desde entón se extinguiron algúns convenios e contratos, pois arredor
de entre 250.000 e 300.000 hectáreas de montes veciñais que están afectados por esta situación que lle acabo de describir, situación que está sendo denunciada por parte dos comuneiros. Nós o que queremos saber con esta interpelación é realmente até onde teñen pensado vostedes chegar neso que os comuneiros consideran a usurpación das súas terras, das terras que lexitimamente lle corresponden e que eles consideran que si se verifica o que está disposto na transitoria novena da Lei de Montes volverían ser víctimas dun roubo igual que foron no franquismo. Máis nada e moitas gracias. Unha palabra